Todos miramos normalmente onde miran o resto dos da nosa especie. Por que facemos isto? Pois a verdade é que non está comprobado científicamente por que o facemos. Onde este mirando a xente normalmente onde está a acción, onde están a pasar cousas que poden afectarnos posteriormente. Se comecen a correr todo o mundo, ti corre tamén. Seguramente hai algún bo motivo para correr. É unha cuestión evolutiva, que ven determinado porque axuda a supervivencia da especie. Na actualidade ten menos utilidade porque estamos en unha sociedade moito máis protexida. Non temos tantos riscos, non ven nin leóns normalmente a comernos. Eso é unha parte do comportamento grupal. Cando estamos en grupo cambian tamén outras actitudes a nivel psicolóxico e emocional. Non hai nada máis que ir ao fútbol e ver o comportamento da xente que está ao noso redor. Comezan a ter comportamentos que non terían fora da manada do grupo. Está documentado este tipo de comportamento en prácticamente todos os vertebrados, sobre todo nos mamíferos. Imos experimentar este comportamento social con outro grupo de pequenos mamíferos. Unha soporífera explicación científica vai poñer a proba a atención destes rapaces o tempo que saca a luz os comportamentos que reproduce o grupo. Unha cousa porque a vedes facer, normalmente porque estamos a facer funcionar as neuronas que se chaman espello, que determinan moitos dos nosos comportamentos despois. É un comportamento instintivo que temos. Todo ese tipo de comportamentos que temos animais están moi gravados no noso cerebro tamén. Non é un pouco aburrido que estaba a explicar? Sí! Hai disparidade de opinións. Queríamos aburrirvos hasta a saciedade, pero parece ser que sodes difíciles de aburrir. Por que bostezaches? Por que bostezaches así a man a boca? Porque bostezastes tú. Claro. Se hai un bocexo, o 60% da xente o repite. Que quere decir eso? Que se estamos 30 na clase, máis ou menos un pouco máis da mitade fará o mesmo xesto de ai, que sono teño eu tamén. Tendemos a ter comportamentos que son de grupo. Pero eso non é casualidade. Está aquí dentro. Que hai aquí dentro? El cerebro de Carmen. O cerebro, verdad? Aquí neste caso o cerebro de Carmen. Todos eses procesos teñen motivos que se chaman evolutivos. Cando o cerebro entra en actividade ou baixa o seu ritmo de actividade, temos tendencia ao bocexo. Aspiras moito aire e deixas ir menos da meitade do aire. De acordo, parte do aire quedase nos pulmóns. De feito, algunhas das explicacións do bocexo é que necesitas oxígeno no cerebro. Entón, cando temos un déficit de oxígeno, bocexamos. E o mesmo pasanos con iso. Se alguén fai enseguida sainos facer o mesmo. Exemplo, a que forma a sal común, que é a sal que comemos.